Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. 42 millóns de kilos de uva que a denominación de orixe Rías Baixas vendimou neste 2024, case 4 millóns recolléronse na subzona do Rosal. Aquí a colleita transcorreu de xeito tranquilo, cunha chuvia que respectou os traballos. O primer día que tiñamos planificado comenzar a vendima, pois hubo algo de chuvia, pero logo foi unha vendima moi cómoda, o sea, que non choveu durante toda a vendima, e o período se prolongou de sequía, pero iso te permite facer os traballos organizando todo con calma e facéndollos, escollendo as diferentes variedades, as diferentes calidades, pois dependendo como se iba pois, madurando e póndose no momento óptimo de vendimala. En Lagar de Fornelos, a vendima permitiu poñer o broche a unha campaña con certos sobresaltos no campo, pero asegura o seu responsable Ángel Suárez na liña que marca a viticultura nas Rías Baixas. Todos os anos, o sea, hai dificultades para, dependemos moito do tempo, pero estamos nunha zona máis que climatolóxicamente é bastante complicada, sobre todo porque se conxugan pues, unhas temperaturas altas con humedade, co cual, se non é por unha cosa por outra, sempre temos que loitar contra esos problemas de enfermedades de fungos e tamén de insectos e virus, tamén hai problema. Entonces, todos os anos se problemitas. Este ano, pois, sí que foi especialmente un poquinho máis duro que outros anos, pero bueno, máis ou menos. Nesta adega do Rosal, a vendima foi inferior a do 2023 en canto a cantidade, non así no que a calidade se refire. De feito, as expectativas son moi elevadas pros viños desta anada 2024. Se produce moito potencia de serra nas producións de cada ano, que incluso que un ano haya dado máis cantidad como ano pasado xa é motivo para que este ano a mesma planta se regule e dé alguna cantidad menos. É o máis normal, sí que temos menos uva, pero bueno, a calidade pensamos que incluso é mellor que o 23. Ten como máis potencia, non? O sea, máis, quizá tamén esa baixada en xeral de produción e logo as condicións climáticas que influyen moito de certa sequía, pois faen os viños máis concentrados e máis potentes. O sea, a verdade que os viños que estamos catando despois das fermentacións para facer os tipos, estamos encontrando que estamos sorprendidos gratamente porque teñen unha calidad moi boa. Agora os mostos agardan na adega o seu momento óptimo para sair ao mercado. En Lagar de Fornelos elaboranse dúas marcas, Lagar de Cervera, un albariño 100%, e Pazo de Seoane Rosal, elaborado co cupage característico desta subzona. A subzona do Rosal ten esa característica que utilizamos tradicionalmente sempre, mezcla de variedades para elaborar o que se chamaría un viño do Rosal, o que era tradicional. Ademais do albariño, que segue sendo, digamos, a variedade que lle vai a dar a estrutura ao viño, que é moi importante, se utilizan outras como a Loureiro, chamada na nosa zona Marqués, a Treixadura, e logo unha que é
prácticamente exclusiva da nosa zona, tamén no norte de Portugal, que é o caíño branco, que se está recuperando, ten moitísimo potencial, porque tamén é unha variedade que tamén ten moito nervio e moita potencia, non? Suárez apunta que o 90% da produción de lagar de Fornelos céntrase no monovarietal albariño, pero nese 10% restante, xunto ao Rosal, Pazo de Seoane, conviven novas elaboracións nas que está a traballar a adega, os viños de Garda. E agora estamos desarrollando tamén, é moi importante, llevamos moito futuro, que creo que é importantísimo, viños de guarda, sabes? Viños que está clarísimo que o albariño e o viño rosal é unha variedade, o sea, son os viños que compaxinan, que acompañan moi ben os mariscos, os pescados e tales, e se disfrutan, pero estes viños de guarda, pois te abre un abanico e ademais está tendo unha aceptación bonísima por parte dos prescriptores e do público en xeral. Nesta aposta, esta adega do Rosal traballa para atopar a fórmula que permita que esta evolución dos viños se dé aproveitando todo o seu potencial. Sempre guardamos un cementerio na adega porque temos viños de fai anos, pero é que esos viños que, ainda que están moi bons, non se facían pensando en esa evolución e que se iban a consumir dentro de 8 ou 10 anos, ou 5 anos, pero que agora o que estamos facendo é, en moitas adegas, elaborando para que esos viños estén no momento óptimo de consumo dentro de varios anos, non? E o albariño é unha variedade impresionante para iso. Avanzar nesta produción de viños de Garda é un dos camiños recollidos no plan director do Consello Regulador da DO Rías Baixas de cara ao ano 2030 para manter o seu éxito e conseguir o obxectivo de duplicar o valor deste selo de calidade. Iso sí, sendo fiel o seu arraigo no territorio. Que sea beneficioso para todo, porque vexo que o que é a enoloxía e o que é as bodegas e todo iso, toda a importancia que ten para o entorno, para as persoas, de que podamos traballar donde nacemos e que teña esa aceptación tan boa no resto do mundo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Reino Unido, segundo mercado de exportación da denominación de orixe Rías Baixas, foi o encargado de poñer o punto e final ás viaxes deste Consello Regulador en 2024. Foi cunha cita en Londres, protagonizada polo segundo Salón dos Viños e Augardentes de Galicia, organizado pola Asociación de Consellos Reguladores Vitivinícolas Galegos e das Indicacións Xeográficas Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, a Cruaga. Un total de 25 viños de Rías Baixas de anadas comprendidas entre 2017 e 2023 participaron nesta segunda edición do Salón Londinense, dirixido a prescritores e profesionais de Reino Unido e que contou coa colaboración da Unión Española de Catadores e o respaldo da Consellería de Economía e Industria. 25 viños premium de Rías Baixas formaron parte das 111 referencias participantes neste salón, pertencentes ás 5 denominacións de orixe galegas: Rías Baixas, Monterrei, Ribeira Sacra, Ribeira e Valdeorras, as que se sumaron 25 destilados galegos das indicacións xeográficas de augardentes e licores tradicionais de Galicia. Ali deron a coñecer a calidade e as súas características ao mercado británico, abrindo as portas a novas oportunidades comerciais prestes destilados. En total, 136 marcas galegas fixeron a súa aposta de longo nun dos espazos dedicados ao viño máis prestixioso de Londres, o Salón St. James. Nel mostráronse a singularidade e a diversidade dos terroas galegos. Reino Unido é o segundo maior importador de viños Rías Baixas, con 1.100.000 litros na campaña 2023-2024. As vendas a este país representan o 14% do volume total de exportacións. Por iso, o Consello Regulador conta cun plan de promoción específico no devandito mercado, ao que xa venden 77 das súas adegas. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.
Adentrarse nesta adega é como unha viaxe ao pasado. O destilado de augardentes é unha práctica moi arraigada en todo o territorio, manténdose fiel ao método tradicional. É o caso de Pazo Señoráns. Nesta adega maisina levan anos elaborando augardentes a base do bagazo dos seus viñedos, só con uva albariña. Neste caso estamos falando de bagazo de albariño, lóxicamente porque nós somos unha bodega acollida á denominación de orixe en Rías Baixas e facemos monovarietales de albariño, co cual os nosos destilados son tamén 100% materia prima albariño. Entón partimos dunha materia prima de alta calidade, é importantísimo tamén a conservación desa materia prima para ter un bo destilado, vale? Entón, para nós é igual de importante a calidade de materia prima como a calidade da conservación. E a destilación é importante que se faga o antes posible para evitar malos olores difíciles de rectificar, vale? Como sería unha volátil, se tardas moito en facer a destilación. Por iso en Pazo Señoráns están xa encarando a recta final do destilado. Aquí trabállase a pleno rendemento seguindo o proceso tradicional, defendendo que se algo funciona dende hai séculos non precisa cambiar. Bueno, o primeiro que facemos é procesar o bagazo durante a vendimia do viño. Procesámolo, gardámolo ben nestes bidones de plástico e ali comeza a fermentación. Unha vez que finaliza a fermentación, vimos para aquí e facemos unha dobre destilación, seguindo o método tradicional de potas de cobre, unha dobre destilación que é moi típica tamén aquí en Galicia. Cando facemos, primeiro enchimos estas potas de cobre co bagazo xa fermentado, sabéis que fechamos cunha masa de harina e auga, poñemos un pouco de auga para evitar que o produto que vai sair en estado gaseoso escápesenos da pota, vale? Unha vez que chega aquí, hai auga fría, sempre ao redor do serpentín, que por condensación volve a transformar en líquido, vale? Deses litros que van saindo, aos dous primeiros consideramos cabezas e ímolos separar por para desechar, digamos, quedamos os litros centrales que chamamos corazón, e os litros finais que teñen peor calidade e peor graduación alcohólica, que chamamos de colas, van ir coas cabezas para ser destruídos. Eses corazóns que temos, volvémolos a mandar para arriba e facemos unha redestilación. Volvemos a separar as cabezas e as colas e quedamos o corazón do corazón. Eso sería o augardente branco en bruto antes de ser rebaixado ata o grado alcohólico que nós consideramos adecuado para a comercialización, cumprindo, por suposto, cos requisitos legais. Eso sería a base de outro produto que facemos, que sería o augardente de ervas, que facémolos a través de maceración. Partimos do branco, maceramos con distintas semillas de ervas como se fose unha infusión, máis ou menos uns 40 días, e logo mesmo rebaixamos con auga ata o grado alcohólico mínimo legal na categoría de secos, que neste caso será 37 grados e medio. Os augardentes que aquí se elaboran contan co selo do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. 100% tradicional. Esa é a labor do Consello Regulador, ¿no? De os augardentes e licores tradicionais de Galicia. Temos que garantizar que todo o que dixo Vicky se corresponde coa realidade, ¿no? Neste caso, pues, non hai dúbida, ¿no? Pero o Consello Regulador ten que comprobar fundamentalmente a orixe do bagazo, que é un bagazo producido en Galicia, das variedades que se producen nos Consellos Reguladores de viños de Galicia, e despois controlar todo o proceso, ¿no? Hasta o final, hasta que ese augardiente está embotellado e se comercializa. Se hacen diversos controis analíticos e organolépticos para comprobar que é un produto de moi alta calidad, como ela os explicou. Bueno, nós tratamos de facer un produto tradicional que teña moitísima calidade, deixe ben os augardentes e licores de Galicia, sempre acollidos baixo paraguas da denominación de orixe de aguardentes e licores de Galicia, porque é a única maneira na que podemos demostrar que vamos a ser 100% de orixe galego e 100% feito con bagazo. Vale? O resto de produtos non é así. Entón, partindo desa base, damos un segundo uso aos nosos residuos como adega produtora de viño. Unha maneira de pôr en valor, xa vedes que os custos e o método é tedioso, lungo
sobre todo moi costoso, pero o resultado é moitísimo mellor e tamén é un tema de respetar a nosa cultura, a nosa identidade propia e pôr en valor as cousas que xa tiñamos e que xa facíamos ben. Dende o Consello Regulador aconsellan ao consumidor que teña en conta sempre o etiquetado destes produtos como garantía da súa trazabilidade e calidade. Cambados agardará a Semana Santa para celebrar a feira que dedican os viños escumosos da denominación de orixe Rías Baixas. A cita, bautizada como Spop, viñase celebrando a principios do mes de decembro, enmarcada na programación do municipio para as datas de Nadal. Inicialmente estaba previsto que a 12ª edición desta cita se celebrara no Salón José Peña, mudando así o escenario tradicional da carpa instalada no Parque de Torrado. Precisamente este ano Cambados tampouco contará con mercado de Nadal por falta de interese, din, dos vendedores participantes. Dende o Concello explican que mudando as datas do Spop o que buscan é probar como funciona a feira nesta época do ano. Así as cousas apuntan a que se trata dunha convocatoria que sempre ten unha gran acollida entre o público e as adegas elaboradoras. De feito, o ano pasado contou con 13 adegas participantes. Para a edición do 2025 aínda non hai data fixada, pero non se desbota que se celebre en plena Semana Santa do 11 ao 13 de abril. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.